Eu en terceiro da ESO fixome ese Erasmus a Polonia e elixín ir de Erasmus porque quería viaxar e probar unhas experiencias. Eu chamo Elena, tamén vou en terceiro da ESO e tamén quise ir ao Erasmus por vivir novas experiencias, viaxar polo mundo e eso. Eu son Daniela, tamén vou en terceiro da ESO e, bueno, apunteime un pouco polo mesmo, non? Para vivir novas experiencias e viaxar dunha forma un pouco distinta, con xente da miña idade e tamén cun pouco máis de independencia co que sería cos teus pais, por exemplo. Moita atención, por exemplo, na escola, que eran máis libres que nós porque podían usar o móvil, non parecían que estiveran como con tantas tan estrictos. Si, a mí me chamou a atención o silencio, porque nas rúas, ti ibas pola rúa e os coches non pitaban tanto e había moito silencio en xeral, porque ademais a xente falaba moi baixiño e estaba todo moi cuidado. E ademais facíase de noite tamén moi pronto, igual amanecía ás 5 ou 6 da mañá e despois anoitecía ás 4 da tarde, polo tanto os días facíanse moito máis longos. Nós víamos, por exemplo, fora, pois, nos pasillos, que eles usaban os móviles, pero tampouco sabemos moito como era a situación. Por exemplo, nas clases podían estar co móvil e aínda co profesor delante e non dicíalles nada e podían estar co móvil ou comendo, por exemplo, e bebendo pois bebidas que non era auga. Sí, creo que contáronnos que ao principio como que non querían permitir os móviles, pero que como que viron que eran usados igualmente, pois como deixaron pasar isto. E do que dicías ti do da bebida, por exemplo, a nós ofrecéronnos, creo que era té, pero tamén estábamos nunhas aulas especiais, non estábamos cos alumnos normais. Eu creo que era un pouco extraño, porque non estamos acostumbradas. E tamén, pois, facía moito frío, entón, os días, pois, eran como máis largos, pero eu creo que ao final levámonos ben. Sí, porque había días que, por exemplo, facía, pois, as máximas que tuvimos en toda a semana foron de, non sei se 15 grados, pero es que chegamos a estar a menos 3 grados, entón aí facíase un pouco difícil polo frío, pero estivo ben. Sí, eu creo que o mesmo, os días facíanse moi longos ao principio, pero a min gustoume porque é unha forma de ver o diferente que viven noutros países, que parece que é exactamente igual, pero non é o mesmo. Eu creo que un pouco tamén que a xente sea moi educada, pois, nas rúas, eu creo que con bastante diferencia daqui a xente, pois, é máis respetuosa, cuida máis as rúas, como dicía Elena. Sí, porque ademais, por exemplo, fomos a moitos museos e a xente era como moi educada, moi respetuosa con todo, con todos os obxectos home, aquí tamén, pero ali eran moi educados. E sobre todo no transporte público tamén. Eu sí que repetiría porque está sempre ben ter novas experiencias para probar como pode ser, por exemplo, na universidade facer un Erasmus ou traballar para fora. A min gustoume e sí que a repetiría. Eu tamén, a verdade é que pasei non moi ben, quero volver tanto a Polonia como ir de Erasmus, porque eu creo que é unha experiencia porque non só podes intentar na secundaria, senón tamén na universidade, que na universidade sería un ano, e eu creo que está moi ben, a mí gustoume moito. Sí, eu creo que tamén eu repetiría, quizáis con algún cambio, máis que nada porque se xa somos máis maiores, pois habería cousas que cambiarían, pero eu definiría a experiencia como quizáis caótica, pero non no mal sentido, senón con moitas cousas ás que reaccionar, moitas cousas diferentes ao mesmo tempo, e non no mal sentido, precisamente niso, en ver o diferente que viven noutros lugares
que moitas veces estamos pechados no que nos coñecemos e o distinto que é todo en realidade.